Veño das terras de Maside, do Irixo, alí donde a montaña xa se fai ribeiro, e dalí ven grande parte de todo o mundo que aparecen nos meus libros, ademais do mundo das terras das mariñas da Coruña, terras de Oleiros, onde moro dende hai moitos, moitos anos. Ao longo de toda a traxectoria poética hai, creo, varias poéticas que se van creando e desenvolvendo en distintos libros, non? Eu, un deles, Mar do fin da Terra, que é un dos tres grandes espazos míticos que temos na Galiza, o noso mar, o mar do fin da terra, as terras, os camiños históricos e as terras da Ribeira Sacra, á que tamén lle dediquei un poemario. Leo de Mar do fin da Terra. Chegas a esta praia que non existe. Tempo quizáis en mitos, tanto que a luz non che pesa. Gaivota tan alta, xa ar, xa ave para os azuis máis verdes, xa mineral, xa nube. Inverno adolescente, luz saturada de sal, xa noite, xa mortal, xa ti, xa nube. Amas aquilo que non te comprende, amas aquilo que non necesita da túa comprensión. Outra das poéticas da Árbore das Sete Palabras, na que o mundo mítico antes da aparición da historia, procurei poetizar. Dun tallo degolei ao ancián sacerdote. Era domingo. Non había froito, nen estrelas, nin mar, nen sangre verde na figueira. O mar non coñecía o seu leito de dourados peixes, nen a luz, a súa lúa de brancos ósos. Nascido despois de morta a miña nai, anterior e increado, sen voz eu xemía. Ausente eu vía as ausentes sombras, ollaba as ausentes que están en todo lugar. Confuso e vacío, chorei o meu presente e os seus días. Confuso e vacío, chorei o meu asolado país. Ah, a desolada patria miña. As tebras cubríanlle a face nunha segunda morte. Alí, troitas e anguías, palabras que o sangue imita, existencia verde no azul. Da claridade foi o delirio, como un morto soñeime, arrastrándome na terra soñeime, falándolle con máxica linguaxe para a despertar, para que me salvase do non ser, para me aplacar a sede. Fillo dun rei cego, moi xoven, dirixín a palabra ás tres lavandeiras nocturnas. Era domingo, eu tiña zapatiños de charol. Posteriormente, Evadne, un poemario escrito o amor en presencia do ser amado. O vento é do verán, camiña pola rúa sen destino, como un sol ferido no seu infinito, leve a súa luz un algo violeta. O sol de lánguido ollar cae sen memoria, na túa luz un algo violeta. Xaces nos meus brazos temerosos, xaces temerosa de sentires o teu nome a palpitar na túa entraña miña. Polo teu nome. Quen son, dime, quen és deste soño? Na branca penumbra calada, os nosos corpos adormecidos pregúntanse, nun cuarto repleto de silencio, de beixos, e non son eu, e non es ti senón sombra. Traslúcida sombra lanceada, exhausta, vivo con quen onte fun, sobre fráxil lenzo de seda branca, ardo xa de outra luz. Gardo na miña mao unha pequena lúa, busco un lugar a salvo de ti. Fixen os camiños que percorren toda a Galiza, os sete camiños, seis máis un, e ao final, cando cheguei a Fisterra, é un longo poema que remata con este fragmento. Neva sobre este verso. Desde a brétema entramos na imaxe mesma do soño. O neno que fun chora no camiño e pode ser que sexa o mesmo de hoxe aquí, cando veño ser quen nunca serei. Todo permanece, todo está deshabitado da soa luz. Todo é máis flor que a flor dourada e boian farrapos de néboa. Neste día de xaneiro avanzo cara ao non saber. Cai auganeve no soño da miña terra natal. Gota a gota cae a noite longa, volve escura. Cai o inasíbel da realidade. Quizais ninguén de min emprendeu este camiño. Os ceos mudan como as ondas do mar. Bastaría unha soa onda túa para me crear. Estou en Fisterra após un longo silencio. Así te vivo neste soño. Aquí eu nazo á escondida memoria das palabras. Entre solpor e albor perdido, son do todo e do ninguén. A noite aniña no teu imaxinar a eternidade iluminada como ela nunca foi. Este libro é o rumor do distante. Posteriormente escribín sobre aquelas obras de arte galegas e da cultura universal que me fundaron, que me transformaron. E, en concreto, fixen un poema á cabeza de Venus, é unha cabeza de Venus que está no Museo de Lugo, unha cabeza romana, feita con mármore galego. A cabeza feminina de Afrodita labrada no mármore, evanescente a cor, un longo colo, rasgos sinxelos, o nariz recto, as pupilas amendoadas tremen a súa prata fina, as pálpebras recordan as lilas. Vive aquí o que ti serás sin ti, agardando na dozura duns teus ollos, cansos de se ollar noutros ollos. Contemplas a vida, a que soñou un sol púrpura ardente que te ollase nas horas de tristeza en que fuches soñada. Dalle as cores ao cálice da flor violeta. Na música que dorme na praza da fonte e agarda, nos prados en contra de toda esperanza, o mundo enxendra este día de choiva. Beixa os seus labios xa imperceptíbeis. Mamá Teresa deu un suspiro e na galería da branca alcoba as palabras eran unha nova adiviñación, tan doce como o bris do canaval. Na mañá de domingo había unha grande luz e un vento de outono no que vivía a ela abrazado. O tanxido das campás da pequena igrexa románica, en longos intervalos, trae o tempo de antano. O trazo redondeado e suave dos pómulos do xa vello rostro do inverno, demoradamente pentea os cabelos aos dous lados da cabeza. En lixeiras ondas recóllese a trenza na caluga. Todo é comezo nunha pequena rúa. Aos meus pés, uns instantes amontóanse esgotados e fríos. O aroma do leite cru, a erva madura, os eidos, o recordo da manzanilla, mestúranse coa recendo da mimosa. Todo ten ese ar de inacabado, o que é hoxe nunca foi. É do libro Variacións Nube este poema fíxenllo á miña avoa Teresa. Posteriormente fixen O paraíso das sombras, que é un longo poema que máis ben narrativo, sobre a historia de Galiza, sobre a historia universal das pequenas aldeas que hai en Maside. E posteriormente fixen Tempo transfigurado sobre a música que me formou, a música que forma parte de todo o que escrevo. Sempre que escrevo algún libro hai unha música de fondo. Este poemario fíxeno coas diversas músicas e en concreto este Stabat Mater de Pergolesi fíxenllo dedicado á miña nai. Un ventiño trae a memoria da mañá, camiña a rúa vella, mudo a branquexar a terra que de frío treme. Quixera falar con ela, máter dolorosa, foi día sen dor ou lágrima, sementou a flor cando xaneiro era neve anónima. Os seus ollos amaron a luz. Quen son dela eu que a escoitei? Cun baldo á cabeza, ía e viña polos camiños da terra seca e só estaba alí, e eu sentía o seu pensar. Un pequeno caldeiro de auga, sempre a rebordar, daba o son do río da Laxe na terra verde. O inverno vestíame coas súas mauciñas frías. Teceu os amenceres do neno perdido no lonxe. Mamá, o mundo onde está? E logo chegaba a noite e abrigábame con anacos de nube. Quen son eu abrigaba cando teño medo. Os pardais peteiran migallas de tempo no chao, senten frío nos ramos. Que peteiran, mamá? Beixaba o pan si caía, era corpo incorruptíbel. Hoxe, que é maio e florece a árbore da sabeduría, escoito a canción de Berce a tremer aínda. Segue a lavar as roupas cansas dos días, que retornan manchadas de tan pouca luz. E óllome da súa mao entre a neve a me gardar. O granito abraza a súa ánima a miña, máter amorosa, amantísima mai. Perdeuse polo camiño de regreso e non retornou á casa. Hoxeólloa de pé nos cordais de tender a roupa. Do propio tempo transfigurado vou ler o primeiro poema. Aínda que é noite outra vez abril e non estás, recoñezo nas túas maos aquilo que é forma de existir. Es a rosa que ao luar en ningún lugar soña a súa cor. De néboa o camiñante na neve, palabra miña paciente po, é tan perfecto o azul, ti, ánima o só poema, o que no poema existe e non. Estendo coma pano ao longo do meu corpo para te nacer. Eco que non chega de palabra ningunha, Soño como quen me estará a soñar. No recordo do que non ten memoria, baixo forma de amor ningunha, pénsote e pérdome no perfume da flor, de cera e de papel. Bebo o teu orballo, e son as que fuches e por quen agardo, e non sei quen es, nin desde cando. E sempre todos os meus libros remateinos, escribinos moitas veces facendo viaxes nas cubertas dos barcos que ían de Atenas a Santorini, a Creta. E finalmente acabei por escribir sobre os lugares aos que viaxaba. Un deses libros foi o Caderno do Nilo, das viaxes que fixen ao Exipto. E vou ler na parte final. Neste tempo do irreversibel son vou a través dos ollos do poeta. Vou desde as terras do gris azul como metáfora da miña vida incerta. Vou á terra habitada polo indecíbel, vacilante, vou á miña entre a colorida bruma do Cairo. Aínda é escrita a voz súa e xamais saberei de que está feita a vida, quen é, de quen. Palabras de luz que feren e son doces e cálidas a un tempo no tempo que leva o vento. Busco na realidade aquilo que non me é dado con palabras, o non dicíbel do ser humano, o non dicíbel do ollar, o xeito, aquilo que se mostra en ausencia de palabras. Aprendo e reaprendo o que existe e vai deixando de existir. Volvo a aqueles ceos que latexan en luz. Adhiro á terra e aos seus antigos deuses. Fanme creer no home, na historia da historia, no seu ensaiar ao arredor da súa luz. Leo a miña vida que non é miña, só á luz da súa esperanza. Escribo, busco camiño para os meus ollos, na pedra que se fai escrita, un novo corpo que se fai palabra. Así é a vida, da escrita miña, que quere posuír algún fulgor na soidade de sentir o silencio dos séculos, cando a luz da alba sorprende a serezade e ela deixa de me falar. E, finalmente, leo das miñas viaxes polo Vietnam, polo Mekong, que foi unha ferida que a miña xeración tivo e que nos fixo tomar conciencia do mundo. Leo tamén a parte final de As bolboretas do Mekong. Traio memoria de onde nada dorme e todo chama, imaxes da morte que me nega e nega a raíz da dor. E chorei o seu branco cegador. Afundín o ser na existencia dun rapaz, dunha nai, para que non fosen pasado que tan cedo esquece. Aparecéronseme para quebrar a miña esencia. Fúndame e rompe noutra luz. Escribo este caderno, escribo o réquiem pola Indochina, a inmolación da luz á señora das sombras. No noticiario, a imaxe dun meniño sirio ao adormecer a súa inocencia na praia de Lesbos. Tantas veces morto en tantas mortes, aquel onte volve voar. Aos poucos vou atravesando pequenas eternidades, chanzos da viaxe xa eco da viaxe. En cantas vidas aconteceu o que veño vivir? Chove mentres retorno. As imaxes van apagando na súa invisíbel intensidade. Retorno, entro á noitiña, ao presente entro e ven a min. Nas páxinas do presente escrevo. Estálame a esperanza, aquilo que foi e non será retorno. Cunha chave grande, ábreme a porta de xabra e xatila unha muller anciá. Mancada nas gavias, séntame á mesa, dáme o pan e o sal, ábreme a porta da terra ferida. Veño tremente de ter lido nas páxinas do martirio, veño de camiñar os días que o tempo cesou de contar. Dúas rulas no loureiro, azul, gris, claro, o mar, que reflicte, a quen? No aló da súa luz lin, ecoan na memoria enchoupados sons, arrecendos. A música con delicada tensión docemente teima. Terras mancadas, irmás da miña terra, volvo ao antes do meu nome, sempre volvo, coas maos baleiras traio tan só unha dor antiga. Os ceos, cos cabelos manchados de dourados azuis, na miña praia atlántica. A maré a subir rumorosa de silencio coa exactitude do reloxo lunar. A calma, a miña sede de infinito.